unha páxina de periódico, unha huevera, un papel balde dunha bolsa, unha bolsa de vasoira e cordón. Tamén podes utilizar palliña ou trozos de goma eva. Imos facer a cruceta. Para iso enrosca as follas de periódico. Podes te axudar con agulla e facer un churriño. Ponlle un pouquiño pegamento e fai dúas iguais. Córtalle os bordes máis blandos dos lados e une en forma de cruz con un fío. Para a cabeza, colle esta parte da huevera, recorta, píntalle os ollos. Para facer o corpo do resto da huevera, quita un anaco. Con esta parte será o noso corpo. Coa bolsa doblamos en abanico. Pintamos o final como unhas plumas e recortamos. Tamén cortamos o que sobre por abaixo. Facemos un burato no cu, un churriño co abanico, metémolo por aí e máis suxeitamos por dentro, que pode ser cun fiso. Tamén co papel que sobra podemoslle facer unha cresta ao paxaro. Co que quedou da huevera corta dous pés. Failles un buraco por riba. Na bolsa de vasoira corta ao medio e fai unha trenza con a parte. Vai ser o pescozo. Coa outra parte fai dúas iguais e fai dúas trenzas, unha para cada pata. Fíxate como se coloca unha marioneta. A cabeza e o corpo nun pau da cruceta e cada pé no extremo do outro pau. Imos unir a cabeza e o corpo cunha das trenzas que fixemos. Podes utilizar fiso ou outro tipo de pegamento. Tamén tes que introducir cada pata por un pé e máis por un lado do corpo. Fíxate agora para montar a cruceta, cun fío que podemos atar ao final dunha boliña, dun trozo de palla ou algo así, para que faga de tope e non se escape cando montemos a nosa marioneta. Tes que suxeitar 4 cordas, unha a cada pé, outra a cabeza, fíxate ben, e outra no medio do corpo. Deixa os cabos ben longos. Despois, cortaos a medida que te axude alguén para atalos a túa cruceta. Fíxate que non nos extremos, sino onde cae ben. E xa estás listo para a acción. E se tes pinturas de cores, podes decorar a cara da túa marioneta. Fíxate cantas posibilidades podes atopar. Búscate en internet. Se tes cartolinas, papéis de cores ou ben outros produtos de reciclaxe que teñan cores bonitas. Témpera, acuarela, tiza. E que pasa se utilizas para o pescozo tamén as cazoletas dos ovos? Ou se utilizas lá para facer as trenzas das patas e o pescozo e máis para poñerlle uns bons pompons no corpo, ou tapóns ben grandes para os pés, ou se adornas o seu corpo con papéis de cores, con plumas, e se o fas con rollos de papel hixiénico, fíxate que necesitas menos crucetas. Podes decoralos como ti queiras. Podes facer o pico con hueveras, podes facer outros animais, gatos, raposos ben bonitos, gatos, vaca, xirafa, paxaros diversos. Podes imaginar ti que animal queres facer. Animais fantásticos que existen ou que non existen. Cans. Internet está cheo de ideas maravillosas para construir as túas propias marionetas.
non vale decir non teño con que. E se utilizas un calcetín vello, fíxate, mira como fan. No medio dos dedos podes facer un anaco de cartón e pegalo. Quedan ben graciosas. Fíxate, botóns para os ollos. Xa estás listo para gravar o teu propio vídeo e compartilo con nós.